Opa, xentiña da boa! Feixóns verdes, redondiños, dos suaviños, dos que gustan prácticamente a todo o mundo. Porque os pranos ainda hai algún que di... Ou algún, que, lembrome de miña compañeira, de Marga, non? Cos pranos hai que cocerllos moito, senón chillelle os dentes, di. A min chillame nos dentes, entón hai que cocerlos moito. Pero os redondiños son moito máis suaves. E aparte, bueno, eu creo que todos, penso que todo o mundo que fixemos é coller uns feixóns, metelos, un poquinho de cebola, un dente de allo, tomate, a punta pala, os feixóns con tomate, con un oviño cocido, unha pataquinha cocida, a solución, eu non sei, de cantidad de comidas e de ceas. Pero estes feixóns redondiños, que mandei a Rafa Durán a por eles, seguramente os trae fresquiños, recén saídos da planta, van a estar moi tenros. Polo tanto, vamos a traballar con él, que estamos ainda non chegou o inverno aí, ainda non chegou e tal, ainda fai calor, ainda podemos andar de manga corta. Por eso estamos traballando últimamente tanto aliño, tanta ensalada, para facer estas receitas do tempo, pois co tempo no que estamos. Bueno, feixóns aliñados e imos a marcar este salmón á plancha e tamén vamos a facerlle un aliño moi clásico, pero igualmente moi rico, con 4 cousiñas que temos aquí. Despois seguimos explicando. Bueno, onde andará o gran Rafa Durán buscando os feixóns? Porque tamén a horta galega é moi extensa e aquí sí que estamos falando, os feixóns danse de proa a popa e de babor a estribor. Todas as 4 provincias están plantadas con eses feixóns verdes. Moito, pero moito dá de comer, unha boa erva para levar o prato. Bueno, compañeiro, amigo Rafa Durán, por onde andas? Hola, Xoan, vale, amigo. macho. Hola, Xoan, amigo. É que temos tantas cámaras que nunca sei onde mirar. Oído en Montemayor, a Laracha, chef. Se queres feixón redondo, eu levoche feixón redondo, feixón cuadrado ou feixón triangular. O que faga falla, que para iso son os reporteiros recadeiros, sempre o servizo do cociñeiro. E falando de feixón redondo, sabes como se di mantel en africano? Ule! Preséntovos a Noelia Lata, de Colectivo Xebre. Graciñas por recibirnos. Gracias a vos. O cociñeiro mandoume que lle levara feixón redondo, ou faba redonda, non? Que se chama. Xudía redonda. Ou xudía redonda. Vale. Eu que son aquí un mandado e non sei se estou dicindo ben ou non. Por iso falo cos expertos. Isto é a xudía redonda, non? Que me dis? Xudía ou feixón redondo, sí. Vale. Xoanqui é o que quere. Entón, isto que lle teño que levar, por que son tan boas? Que me dixeron que son moi boas as que cultivades aquí. A ver, esta xudía é moi tenra, coce en moi pouquiños minutos e queda moi rica así o dente para facer como guarnición. É máis tenra que, o sea, coce moito antes que a outra, que a plana. E cantas tandadas entón de faba dá durante o ano? Cantas veces podes recolleitar? Aquí estou recollendo cada 3 días, recollo. Cada 3 días? Sí. Cada 3 días? Cada 3 días recolles. Anda, e por que son de 2 cores? As plantamos así, a ver, nós como vendemos directamente ao público, ao cliente final, pois para que a xente non se aburra ter cousas bonitas, isto no plato queda moi bonito. Ah, vale, por estética, non? Sí. E dime unha receita como te gusta a ti comer este produto. A mí me gusta cocido moi poquinho tempo, que quede o dente, como guarnición, é dicir, como acompañamento de algunha carne, de algún pescado, pero moi pouco cocido. Nesta ocasión eu non sei, Xoanqui, como vai cociñalas, pero valenche, amigo. Valen perfectamente. Pois aí chas mandamos, dá boa conta delas, como digo sempre, e a ti, moitísimas grazas por atendernos. Estaremos atentos a ver algunha outra receita, non? Que poda facer Xoanqui. Graciñas. Agur. Toda razón a compañeira,
toda, desde a visualización, que, home, que ti cando ves diante dun prato, e ves un cambio de cor, e ves un feixón amarelo, cuidado. Aquí isto xa é para probar. É o mínimo que podes decir, esos probaxes amarelos, non? A probalos. Mirade. Cristan, rompen, teñen moita auga dentro. Isto ten toda a razón. Mais de 5, 6, 7 minutos, como moito 10. Se queredes, oye, máis brandiños, pois vades probando, sacades, mordedes, e pois eu lle daría un pouco máis, dalle un pouco máis. Pero a partir de 5 minutos, eu vou no deixar aí. Por qué? Porque imos a facelo cunha ensalada. A ensalada imos aliñala. E para o aliño, mirade, aquí no morteiro, o que vou facer, meter un pouquiño, un chisquiño de sal gorda. En riba da sal gorda, para machucalo e para que se desfaga, vou meter este comiño. Vale, despois do comiño, que xa o teño machucado, o que vou facer é meter as améndoas. Metolles unhas améndoas, que antes vou nas torrar aí. Van a quedar salgadiñas porque teño a sal. Un pouquiño, un chisquiño de perexil, que non me falte, un pouquiño de vinagre, e aquí teño aceite de sésamo. O sésamo misurado co aceite de oliva, se é así, solamente este aceite vai quedar un pouquiño forte, pero se facemos unha proporción aproximadamente dun 25-75 de sésamo, 75% de aceite de oliva, dalle un gusto moi rico. A calqueira, ensalada, pero incluso os aceites de sésamo úsase moito en Asia e demais, para os salteados, para o wok, son o que suben para arriba. Eu o teño, son botelliñas así pequeniñas, pero ao final falta un chisquiño, de nada, durante moito tempo, porque podes usar en infinidade de receitas. E por aí vou eu conto. E despois, co salmón, plancha, en un cunco, imos a poñer un pouquiño de aneto, que teño aquí. Un pouquiño de aneto, sal, aceite, vinagre e pimenta negra. Sen máis, vamos a facer un pequeno adobo, vamos a telo aí adobado, despois marcamos a plancha e temos aquí calidade de primeira con 4 cousiñas, 8, non hai máis. Isto prácticamente o temos na casa. Comezamos? Veña, polo norte. O primeiro que vou a facer vai a ser o aliño, para deixalo xa cunha brochiña, vou pincelando para que me quede xa listo o salmón. Entón, nun cunquiño, o que falamos, un pouco de aceite de oliva. Aí está. Un chisquiño de sal, pimenta, e se nunca lle botaches o aneto o salmón, está destardando. Non estou inventando nada. Isto son deses... O café con que? Con leite. Bueno, pois o salmón con aneto. Eso, bueno, os nórdicos que saben moito desto poden decilo. Está moi rico. Sube para arriba o salmón dun xeito. E vai. Picamos, ben picadiño. E mesturamos. E un chisquiño de limón, Voulle botar de ácido, voulle botar unhas gotiñas de limón. O aí en seco, Se non atopades, é porque teño a erva fora. Pero se non atopades, aí o aneto en seco. Aí está, e aí está. E agora, este limón... Aí o teño, non ten semente, estaba mirando se precisaba. Unhas gotiñas de limón e listo. Sen máis. Fora. Un trapiño. E agora con unha brochiña e unha culler imos a subir eses anaquiños de salmón, Aí está. Xa listo, emulsionado. Xa vemos, ves, como cambia o aspecto, como cambia a cor. Moi rico. Moito máis non. Eu non deixaría nin de broma dun día para outro. Isto facelo 10 minutos antes, aproximadamente. Senón aquí produce xa unha cocción que xa non é. Vou facer así e agora reparto. Eso. Moi interesante. Facede un día.
A ver se podedes deixar de facelo despois os próximos días. Cada vez que collades un salmón e poñades á prancha ou á grella, vai dicir, oh, metede aí ese aneto e ese limonciño, que rico queda, por favor. Bueno, o salmón tamén, son deses peixes tan atractivos que... Xuanqui! Hola, veciña! Ai, hoxe veño moi reguleira, E logo, que estás maliña? Alojo, mira, si, veño tomando unha infusión de aneto. Sí, acabo de usalo ahora. Ai, pois mira, pois eu tamén. Moi bon, sí. Porque onte fun comer a de miña nai e meu fillo e as nais parecelle que non comemos na casa. Eso é certo. Non se acorda de que veño aquí de encher os tuppers. Claro. Non se acorda. Claro, é que esta comes por as dúas Mira, partes. de verdad, comín demais, queso primeira, carne asada, fixo unha empanada de millo. Oh, e que rico. Que, mira como estou. Mira, onde viu a tua nai? Bueno, di que é moi bon para as flatulencias. Para as digestións, porque de verdade, apenas dormí meu fillo, dixen, mi madriña chea como unha burra, claro que vou dormir. E agora teño que tomar infusións. Pero as masas tes ben, para axudarme a limpar eso. A ver, muller. Lavadiño, pois poucas ganas traía de chollar, A ver, muller, tampouco é tanto chollo, non me Bueno, fastidies. deixo aquí. É daquela tía que lle botacho la neto. Mira, botello Ao salmón. verdad? Sí. Ti xo probaches, Oh, non? sí, dalle un punto, sí, mola. Con limón, aceite de oliva, sal e pementa, sen máis. E na máis, moi E nada ben, máis. E ora 10 minutiños, e despois marcamos aí na prancha, e Moi full. ben, é daquela que faz hoxe. E arriba. Feixóns destes? Vou facer os feixóns con isto. A ver. Eu coídome moito, sabes? Non son como ti que anda por aí de canfornada. De comilona en comilona. Andas de comilona en comilona, andas de canfornada Ai, de seguido. verdade, trouxen tuppers, sabes? Pois, que as vais echou un pouco hoxe, oiches? Ai, da tua nai. Claro. Ai, po. Ai, miña mandoume a carne asada, empanadiña. Bueno, daquela que vas facer os feixóns para botarlle... Bueno, non cambies de tema, eu quero un tupper, dos da tua nai. Pois despois traeche un tupper, veña. Claro, Pois mira, o aneto dime. é moi antigo, sabes? A ver, aquí... E ti Sí, dime, conta. É que eu, mira, meu pai, o sea, meu avó por parte de pai, quitaba o mal do oiches. Sí. Sí, ahora xa non está entre nós, o meu pobre. Pero como quitaba o mal de ollo? Que o neto dache no ollo e... Non, co aneto non. Mira, o mal do ollo quitábase cunha presa de ervas. El iba ali ao monte e iba a xente do pobo á casa. E quitar a sombra, o mal do ollo. Tu desacordaste que se facías aquí? Sí, home, que se Fai facía. anos. Non foi Pois eso tanto facía o meu ainda avó. E iba ao monte, el dicía, che viñanlle por ali a xentiña cando os nenos estábamos malos, non sabes que os nenos non íbamos para arriba, que dicían, este neno ten un mal do ollo, Sí, non sí, vai sí, para arriba, sí. non vai para arriba. Sí. Bueno, pois el iba á horta e facía por ali uns arbustiños, así un tal de ervas, e iba o aneto tamén, E como facían? Que Non sei, como nunca un emplaste ou algo así, non usaba? Non, nunca, el queimaba ervas. Facía como un arbustiño, así como un ramiño de ervas variadas que tiña no monte, e despois queimábachas, e tiñas que saltar ali así por riba da cachela, esas cousas que se facían aquí. Mira, eu que queres que che diga, pero Pois. esas cousiñas moitas veces están na cabeza, estas home, evidentemente non, pero a veces está moito na cabeza. Claro, De collolle- pero ti ibas ali, saltabas ali aquela cacharela que che facía meu avó, E xa estabas ben. E Xa estabas ben. E o rapaz iba para arriba. E o rapaz iba para arriba, que E manda despois carai. dicían que era o mal dollo, porque, a ver, en Galicia, a velas A ver as ainas. é daquela. Eu sempre o Pois, dixo. No. E a Santa Compaña por aí anda, Tamén. A mí que non me fastidien, Ui, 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 crees. póñese os pelos de punta. Non crees, ti si, a mí tamén. Póñese os pelos pero bueno. tesos. Mira, lembro unha vez que tamén estaba aí no medio do monte e tal, e vin... Bueno, no medio do monte non. Estaba en Pontevedra, ali en Centroña, e por arriba, que malo pasei, Porque eu vivía unha luz. A luz eran dos coches que pasaban por detrás dos árbores. Claro, eu era un cativo. Claro. Eu era un cativo e veía unhas luces que estaban por detrás dunhos árboles. Estou falando dunhos árboles, a mellor a 5 kilómetros veía esas luces, pero eu dicía, pero aquilo que é? Pero aquilo que a mí se me veu a E xa cabeza ganabas medo. a Santa Compaña. Isto, te xuro que de verdad que non chega a casa. En isto, eu iba para casa de Alvarito, para un amigo. Eran as 11 e pico da noite, así, era cativo e tal, e levábamos moi ben. E de repente, empecé a escoitar un moucho. Sabes como son os mouchos? Ui. No, fan así. Bueno, a ver. Para ti como sabes que era unha persoa ou que era un monte? Home, eu que pensaba que era unha persoa. É claro que pensaba que era unha persoa, non cajei por encima de milagro. Fixeche se ven a Santa Compaña por min. Por min, dice mi madriña, despois das luces, ao cabo de 3 minutos, e a topar, de verdad, cheguei a casa de Álvaro, oye, e hasta o día seguinte, que eu contei aos adultos, e me dixeron, ese é o moucho. O máis simpático de todo
E que eu iba andando, había un tramo que tes que ir por... Bueno, tes que ir non, tes que ir polos camiños, pero eu iba pola vía do tren, porque de noite por ali non pasan trenes. Entón, a partir das 8... Sobre todo sabía que non iba a tropezar con nada. Era a vía do tren, ibas e tal, e nunca te iba, e aforrabas moito camiño. O máis simpático de todo é que eu, cada vez que me iba acercando ao son do... Bueno, pois me aparecía máis adiante. Claro, era que voaba. Claro. E dice, pero aquí xa non se oe. Ibas alixando, e ti? Ai, moi malo pasei, Dios mío. Xa che digo, me pasaba bueno, pues nada, marcha a correr. Bueno, xa che dixo, mi madriña, chegei... Alvarito, onde está o gato? Xa che foche deixar aquí. Mi madriña querida, Bueno, se che checarán ou que? Sí, chéjame. Mira, vou facer unha ensalada con isto, sabes? Aliñar, deixamo aquí. Vou facer unha ensalada con isto. Isto xa me cheja, xa non vamos facer máis. Pois eu marcho. Voume sentar, deitar ao sofá, máis ben. Vente despois a por un pouco. Coxe que vouche do jugo a Jana, ao mellor salmón non, porque é peixe. Ti traeme a carne asada esa e tal, eu douche uns pouquiños. Uns pouquiños porque isto está moi bon tamén, Vale, moi ben, pois veña. Uns pouquiños de feixón, vale? Vou vale? descansar un pouquiño e despois volvo. Ale, vai con Dios. Chao. Tremenda. Moito conto ten, Dá justo, ter unha veciña así. Moito. Moito. Bueno, veña, anda, que andamos a liar, mi madriña querida. Andamos a enredar, falta unha orella aquí. Díxame poñela. Aquí está. Vou coller un pouquiño de auga. Xa debía de telo feito isto. Aí. Poñemos a ferver, no momento que comeza a ferver, salgamos esa auga. De ensaladilla e cocemos. Listo. Bueno, aquí teño un escoador, Por qué? Porque despois o que vou facer con estes feixóns é a refrialos, non sabedes? Entón, xa collo directamente aquí no cestiño e teño aí no conxelador, teño unha xarra e máis teño un cunco con un par de xeos. O meto no xeo, corto a cocción e o xeito... E hai outra cousa máis do xeo, moi interesante, é que mantén a clorofila, mantén o verde. Eso faise moito cas espinacas, cando queremos manter ese verdiño, esa cor, sabedes? Pois, solamente as vou cortar así, pola metade. Queremos manter ese verdiño, é o que fai tamén moi interesante, Tapamos e tralla. Si quere encender, se non quere, pois non sei. Pois non quere. Digital. Aí está. O día que eu invento unha cociña, vou inventala para xente como eu, que teñen os dedos que xa non son como a xuventud, non? Non van a ser destas como o British, o motor British. Xa non existe. Que enredabas aí e veía... Así vai a ser a miña cociña. Como prendes? Así. Vale, veña, deixamos isto aquí. Vimos por aquí. O primeiro que precisamos, a mellor non o vedes, pero eu teño aquí unha tixola. Vale? E aquí imos a torrar unhas améndoas. Ben. Aí está. 3, 4, 5, 6, 7. Aquí non nos despegamos, das améndoas. Se non queimanse. Digo por experiencia. Como nos pasemos un na, queimanse. Pero é moi interesante telas aquí. E mentres nada que vou estar aí. Non vou a separar. Este morteiro non precisa. Hai morteiros que si precisan curalos con un pouquiño de sal. Os de México que teñen moito poro. Así, un chisquiño de sal. E un chisquiño de comiño. O comiño imos machacalo xa, agora, antes de nada, para non atapalo na boca. O sal o que fai é axudarnos a rompelo. É como... fai, ás veces, como unha area. Por isto estou usando a sal gorda. Vedes, como xa o temos en pó, entón non se volvese moito máis agradable. Mirade, que rico, que ben xeira. Que ben ulé. Eso, Vedes, non? Como que non se ve xa o comiño. Xa non se ve, xa queda totalmente integrado. Ben, a partir de aquí,
un pouquiño de perexil. E agora non podemos seguir traballando hasta ter as amendoas torradas. O teño aí no número 6 está. Non chego ao 7. Teño medo que se me queimen, vou ir xa correndo para aí, para saltealas un pouquiño. Dalle un gusto moi rico. Usamos moito froito seco en esta chegou, pareceme moi interesante que se use cada vez máis. Por que uso moita amêndoa? Porque sí que é certo, non? Hai outras me dixen, pero usas moito e tal. Home, a veces uso pistachos, ou uso outro tipo, non? Anacardios. Que pasa? Que a amêndoa hai moita en Galicia, igual que a noz. Hai moita. Por lo tanto, pareceme interesante saber que temos, bueno, pois non ter que ir a... Se temos amêndoas, pois hai que coller amêndoas. Eso non descartamos, porque sí que é certo que os anacardios eu os uso moitísimo, porque pareceme un sabor moi agradable para ensaladas e demais. Vedes? Xa están torradiñas, xa teñen outra tona, outra cor. Aí está. E isto fora. Temos auga, xa está a piques de ferver. Para adentro, cos feixóns. Aí está. Así inteiriños. Vosotros pensade que para unha ensalada. Entonces, cando facemos a ensalada, pois son eses anacos que van a quedar crocantes, pero van a ser moi interesantes. Mais pequeniños? Bueno, pois máis pequeniños, como vexades. Eu casi por cortalos, se non os deixaba enteiros. Moi ben, pois aí 5 minutos, aproximadamente. Eu sei que aos 5 minutos vou coller un, depende de como me diga apagar, aí quedarei. Vale, isto temos que machacalo. Por lo tanto, o que vou facer é chiscarvos un ollo. Cando teño isto misturado e machacado e os feixóns cocidos, vemos. Agora. Mirade, conto xusto, Tardaba moito machucando. Collín e ale. Ora, se non tedes outra cousa, directamente hai que machacar, eso é o que hai. Ora, dixen, bueno, vou estar aquí 3 horas, eu non sei veña, hombre, foi a veciña, non tengo ninguén aquí. Mirade, o aceite de sésamo, unha cullerada. O vinagre de mazá, que rico. O vinagre de mazá. Aceite de oliva. E un chisquiño de pimenta. Sal máis non, xa ten dabondo. E agora collemos os filleres. Xa teño escoadiñas as xudías, xa as refresquei polo xeo. E mirade. Eso. Estas améndoas mescadas cas xudías, con todo isto, dalle un sabor no padal que queda, pero espectacular. Facédeo, por favor. E agora mesturamos ben. Están ao dente no seu xusto punto, para min. Sí que é certo de que aquí nesta receita, se vos gusta moi pasada, e que non trisque nada, cuidado, Porque entonces o que vades a facer é formar unha amalgama. Tedes que... Vai quedar aí moi apelmazado. Agora, así, vades quitar o garfo e vades trinchar que vamos, non vades parar. Están boísimas. Quedan impregnadas todas no sabor do sésamo, no sabor do vinagre, no sabor da améndoa. E aquí a temos, ves? Aí está. Que ganas teño de probar unha, Non me podes imaginar. Ben, e aí prendemos. Isto xa está prácticamente cape. E marcamos o salmón. Xa vou buscar un prato para empratar. E o único que nos queda é empratar isto con isto. Botamos un pouquiño de limón a quen queira botarlo. E listo para comer. Me chusco dun olliño, un momentiño. Aí.
Ben. Ben. E ben. Aí. Aprox 3 minutos por esta cara, 2 minutos por a outra. E listo para comer. Vémonos no chisquiño deste ollo. Ata agora. Hoxe cos feixóns facemos unha ensalada, mesturando aceite de oliva e de sésamo, amendoa torrada, vinagre, pementa, comiño, perexil e sal. Cocemos os feixóns durante 6 minutos e mesturamos co aliño da ensalada. Nun cunco xuntamos o aneto, o aceite de oliva, o sal, a pementa e o zume de limón. Pintamos o salmón e marcámolo na prancha. Empratamos cos feixóns verdes e listo para comer. Se non combinachedes nunca o aneto co salmón, estades tardando. Pero se nunca fixechedes unha ensalada así como esta, tamén estades tardando, Crocante, tanto o sésamo como a améndoa dalle un toque moi especial. Se despois lle metemos un pouquiño de ácido, como pode ser un chorriño de limón por encima, queda unha ensalada que de verdad va de repetir. Animo a facer este prato. É un pratazo, Ademais, é sano. É algo que facemos fervido, ou vapor, as podemos facer, eu as cocín, pero as podemos facer ao vapor, que tamén quedan moi crocantes, e despois reducimos un pouquiño de aceite e tal, marcamos isto, e listo para comer. Unha aperta, un biquiño moi grande, e ata outro día. Chao. Que rico.